E outra parte, que tamén é unha aportación dos ecologistas, e que este tamén recolle, é que os vehículos de maior cilindrada, os todoterrenos, teñen que pagar muitísimo máis imposto de rodaxe. É dicir, ou ao que se considere, o que chama Federación Española de Municipios e Provincias, as externalidades do automóvil. É dicir, un automóvil contamina máis, un automóvil ten a xente que compra incluso vehículos eléctricos ou vehículos non contaminantes, debate que está aí arriba da mesa, pero que moitas veces nos concellos non se leva a cabo. Por qué? Sobre todo hai un fraude, muitísima xente circulando polas grandes cidades en ter este imposto pagado. Você saímos datos do Concello de Santiago, é brutal a cantidad de xente que debe o imposto de rodaxe, o histórico imposto de rodaxe. É un tema bastante importante, pero que tamén solucionaría parte da financiación dos concellos, non? Isto aquí está. É dicir, os servizos non obligatorios, esa parte da actividade dos concellos, está supondo un gasto do 38% para moitos concellos. En que está gastando o concello? Pois aquí hai unha parte, aquí son, digamos, as máis significativas, non? Ata a propia organización dun proceso electoral, dunhas eleccións municipais, supón o concello un montón de cuartos que non tiñan por que ser, porque é algo que ten que asumir a Junta Electoral Central ou a Junta Electoral Autonómica, no caso de Galicia, que digamos, vai ligada aos orzamentos da comunidade autónoma, non? Seguridade, protección civil, servicios sociais, educativos, os famosos bonos a axuda de libros ou os bonos a axuda de comedores que dá o Concello de Vigo, pois teria que dar a Xunta, non teria que ser o Concello de Vigo, porque o Concello non ingresa nada, ningún imposto vai ligado a eso para que faga ese gasto, non? O que pasa que popularmente, pois un alcalde que dijo a dar 20 millóns de euros para a axuda de libros porque era mellor. Esa gran pelea que teñen as administracións hai que verla desde un punto de vista racional, porque todo o mundo nos gusta que o Concello nos financie cousas, pero hai que saber quen é a administración que ten que financiarla, non? Isto é un exemplo, por exemplo, o vemos na prensa e decimos que guai, Santi Domínguez va a dar unha ayuda de 1.200.000 euros a los comercios. Todo o mundo se dice que Santi Domínguez va con la billetera y a los comerciantes le da 1.200.000. Esto es un ejemplo clarísimo de un servicio procedente de un concello. As competencias de comercio, de fomento do comercio, que estaban antes no artículo 148 da Constitución, teñen que facelas as comunidades autónomas. Un concello non pode gastar 1.200.000 euros en darlle aos comerciantes para fomentar o emprego. Obviamente o emprego, a actividade económica, non? Obviamente os comerciantes felices, a ciudadanía tamén, porque non cerran comercios, hai emprego, pero que realmente estamos gastando unha parte do orzamento en algo que é unha responsabilidade de outras administracións. E se vai a ser, por iso decimos que ten que haber unha lei local, se vai a ser competencia dun concello, pois habrá que darle financiación ao concello para que faga as actividades, non? Isto diariamente aparece na prensa. Decía que a política local moitas veces coloca populistas, porque unha persoa como o alcalde de Vigo se sai dicindo que non se preocupen os vigueses se os orzamentos de Galicia son baixos, porque aquí está o alcalde aquí está o Concello de Vigo para tapar os buracos. É unha insensatez política, é un problema real da clase de dirigentes políticos que son capaces de pensar que os orzamentos son armas arrojadizas. Non, os orzamentos é o diñeiro. Se o diñeiro é o que hai, se ti non tes diñeiro para financiar algo, terá que ser a administración competente que se dé, e se non o dá, pues non poderá financiarlo. É un problema bastante preocupante, porque estamos falando de casi o 40% dos orzamentos dun municipio. Isto é o estudio da FEM, que é o máis recente do ano pasado, de que supón eses gastos. Por exemplo, para concellos como de Vigo, de máis de 200.000 habitantes, supón o 33% no último ano. Isto era en 2007, no 2008 subiu 38, ahora está no 38 con Vigo, casi 40. Un presuposto municipal, o 40% para financiar algo que non terías por que facelo ti como concello, non? O cal estrangula económicamente máis o concello e obliga a que logo teñas que ir á deuda pública, que teñas que ir a endeudarte coa banca, e sobre todo que os créditos que dá a banca as administracións públicas teñen uns intereses brutales, moi por enriba dos intereses que temos para que a cidadana cando vamos a pedir un crédito, que non pensemos que por ser administración e banca se leva moi ben. Hai incluso casos recentes, como o presuposto o crédito que pediu o anterior bipartito de 320 millóns para devolver en 18 meses, que deu un interés del 50%, casi como un crédito de Cofidis e este tipo de cousas. É un problema moi serio. Isto catálogo deses servicios, é dicir, hai dende aquí estamos mira un pouquinho, pero bueno, dos técnicos gastos impropios, o de cultura é o máis habitual, o
o de cultura creo que está no 11%, o de terceira idade, ese tipo de cousas que fan os concellos que todo o mundo nos parece normales, pero que son precisamente o que está endevedando máis os concellos e que son atribución de outras administracións. Cultura, no caso dos concellos, é 11%. É unha parte importante. Todos sabemos que a cultura, a administración, digamos, máis cercana á cultura, vía museos, vía exposicións, e sempre os concellos, vía subvención de festas, que eso tamén vai ligado á cultura, pois supón un 11% de esos 38% dos presupostos está asumindo os concellos, moitas veces con financiación, pero outras veces sin financiación, non? Eso tamén explica que moitas veces os concellos para determinadas actividades tamén vayan a iniciativa privada, que é outro problema tamén serio, non? O goberno sabe todo isto, é un debate parlamentario histórico, o goberno tamén ten, o PSOE e o PP tamén teñen alcalde, tamén teñen concejales, este problema é real, entón que fan? Pois para paliar esta crisis nos inventamos un plan que vamos a chamar o Plan E. O Plan E é unha serie de plans, non só é o plan, pero hai unha parte dentro dese plan E, que é un plan para dinamizar as empresas, a ciudadanía. Dentro do plan E tamén se inclúe o que a xente na súa casa compra ordenadores, o plan Innova. O plan E é unha especie de gran plan para reactivar a economía do Estado español. O goberno fai, o ano pasado, dúas propostas. Unha primeira, que é refinanciar os concellos para que paguen as deudas das empresas e os autónomos que traballan para os concellos. Os que traballan na empresa privada e traballan para o concello, sabedes o que custa o cobrar calquera tipo de actividade, o tema das cartas de pago, todo este tipo de cousas. Eso empezaba xa a estrangular a moitos autónomos e moitas empresas que traballaron en exclusividade para os concellos, non? Por exemplo, as miles de empresas de gestión cultural que facían unha exposición, que organizaban algo para o concello, tardaban ata 3 anos ou incluso máis en cobrarlo, non? O concello o Estado fai unha partida para solucionar eso. O que di a CEME que iso non se está solucionando. Os concellos ese diñeiro non o están empregando para saldar as cuotas dos autónomos. Tamén hai unha denuncia diso da Federación Española de Autónomos, non? Co cal, estamos soltando diñeiro incluso sen saber se hai un control serio ou un gasto, digamos, para a partida que está asociado esos cuartos, non? E despois diso, o famoso Fondo Estatal de Inversión Local, os 8.000 millóns de euros para paliar o paro e que, digamos que non é un gasto impropio, porque é eso unha subvención directa dunha administración, pero que, a luz dos feitos, é indiscutible a súa utilidade para o tecido económico dunha cidade. Se alguén pensa que despois das obras do Plan E o problema do paro, do emprego no sector da construcción en Vigo está solucionado, eu, sinceramente, o noso conforme político temos claro que non. Se alguén pensa que a humanización de calles é unha riqueza a longo plazo, a corto plazo a xente sí, porque a rúa bonita durante 2 meses a todos nos gusta, pero a longo plazo para a dinamización económica dunha cidade sinceramente creo que non va a solucionar, sobre todo cando estamos falando de que o que se intentou é perpetuar un modelo económico baseado no ladrillo, de sustituir a obra, que ninguén está edificando nas nosas cidades porque non hai demanda, e como non hai demanda se non edifica, sustituir eso por a obra civil, por a obra civil menor, porque se plantexamos obra civil maior, como pode ser un museo, como pode ser un hospital, como pode ser unha actividade, sería discutible. A obra civil menor é moi discutible para facer un tecido económico dun sector, non? É un problema. No caso de Vigo son máis de 45 millóns de euros que se aprobaron. 43 proxectos, 52 millóns aprobados, 90% desos proxectos vía pública. Se ides á página web do Plan E, se vedes o desglose, outros concellos de España están utilizando os fondos do Plan E en outro tipo de actividades que non son a vía pública. Dende a facer un edificio, por exemplo, un caso como Vigo, que temos o problema da gota de leite, de un refuxo para persoas que viven na rúa, para persoas en situación de marginalidade. Hai concellos en que o Plan E está facendo a rehabilitación dun edificio para precisamente esa actividade, non? A prioridade, obviamente, dun alcalde como noso non é para nada esa. A prioridade está clara que é unha prioridade propagandística. Creo que ten calculado, porque, fixade, ten 43 inauguracións de aquí ata final de ano. O sea, vai a sacar máis pernas como algún ciclista. É un problema serio. Isto é un problema serio de prioridade económica a hora de gestionar 52 millóns de euros. O Concello de Vigo gasta anualmente 60 millóns de euros en salarios
de funcionarios. O sea, é un ano casi fiscal de salarios de funcionarios, que non é un tema secundario. Isto, un pouco para ir centrando no caso de Vigo, é os ingresos do Concello de Vigo este ano, no ano 2009.